Ola, que tal? Son Iria Espinosa e estamos aquí no restaurante Árbore da Beira para faceros unha receita hoxe de un mero á brasa que acompañaremos cunha crema de apio nabo, un té de boletus e unhas espinacas salteadas. Comenzaremos elaborando a crema de apio nabo, asaremos a nosa verdura no forno a uns 160 grados e logo mezclarémola con mantequilla para darlle unha parte bastante cremosa. Trituraremos, colaremos e reservaremos. Despois continuaremos para facer o té de boletus. Teremos os boletus, os poñeremos nun cazo, os sofreiremos ben ata que empecen a caramelizar un pouco. Unha vez caramelicen, mollarémolos cun caldo de verduras e deixaremos que cozan e que infusionen durante un ratiño e logo colaremos e reservaremos tamén ata o momento do emplatado. Logo, iremos coas espinacas, que as saltearemos con un pouquiño de sal e un pouquiño de aceite. Xusto nese momento emplataremos o noso mero á brasa con crema de apio nabo, té de boletus e espinacas salteadas. Bueno, pois aquí temos o noso plato de mero á brasa con crema de apio nabo, espinacas e té de boletus.